Á espera de volver a saír ao Percebe, algo que previsiblemente farán o próximo luns, os mariscadores de Aguiño dedicaron a semana a outras especies. A principal é a ameixa, que rexistrou unha baixada da cotización ante a apertura deste recurso noutras confrarías como a de Ribeira. Bueno, os precios manténense un poquinho tirando ao baixo. A verdade é que de hai 15 ou 20 días se baixou un poquinho que a ameixa. A nivel babosa estou falando, é a rubia ou rosa tamén. O que pasa é que tamén hai que contar con que outras cofradías se viron, como neste caso unha cofradía forte como é aquele do lado de Ribeira, que estamos falando tamén 2 ou 3 toneladas de ameixa ao día, e entonces son moitos factores, penso eu, son os factores de que abren outras zonas, hai máis ameixa no mercado, o tema do virus está aí latente, e entonces para nós é moi normal o que está pasando. A pesar deste descenso da cotización, os mariscadores están satisfeitos coa campaña da ameixa, na que levan traballando dende principios de outubro. Constitúe, xunto co Percebe e a navalla, un dos recursos fundamentais deste pósito. Da ameixa fallou un poquinho a nivel topes na nosa playa, pero bueno, levamos traballando desde prácticamente o principio de outubro. Entonces, bueno, vamos tirando pouco a pouco. E agora, ao abrir un pouquinho o Percebe, se para a semana colle mellores mareas e podemos aproveitar algún día máis, pois é unha maneira de repartirse a xente, mas repartir o que é a un produto ou outro. Entonces, aguantas máis o que é a plataforma dun lado como do outro. Os profesionais de Aguiño e Ribeira dispoñen tamén de 5 xornadas para a extracción de ourizo antes de que remate o ano, que reservarán para as datas máis próximas ao Nadal.